Hoxe vamos a facer unha práctica que consiste na observación de mitocondrias. As mitocondrias son difíciles de ver. É un orgánulo pequeno que está no citosol e que, en principio, ten unha forma redonda, un pouco alongada, etc. Para o cual necesitaremos un colorante específico para tinguir mitocondrias, que é o verde Janus. Verde Janus é un colorante que, preparado ao 0,01% en suero salino isotónico, vai a permitir tinguir as mitocondrias sendo un colorante vital. Entón, cando hai unha actividade reductora e, polo tanto, as mitocondrias están en un período de actividade, vai a haber aí un proceso polo cual este color verde vai a tornar a color azul. E vamos a ver tinguidas as mitocondrias de unha especie de color azulado. Vale? Entón, se poden... pero as máis fáciles de ver quizás sean as células vivas dun frotis bucal. Para o cual, o primeiro que vamos a facer é que unha compañeira nos ceda unhas células frotándose a meixela por dentro. Frota. E agora vamos a poñer isto en un portalimpo. Vamos a extender isto así. Ui, aquí, moitas células, me parece que non hai. Dalle un pouquinho máis. Ben, frotado. Ben. Vamos a extender aquí. E agora, xa hai máis materia. Agora o que imos facer é flamear a chama para facer que se fixe a preparación. Temos aquí a zona. Flameamos suavemente, as células se quedan pegadas ao porta e agora, unha vez que xa están pegadas, poñémoslle o colorante verde Janus. Este colorante verde Janus, insisto, é un colorante vital que nos vai a permitir tinguir estas células e, sobre todo, tinguir de unha maneira clara a presencia de dos orgánulos mitocondrias. Vamos a avisar que este colorante este actuando durante 5 minutos. Pasaremos 5 minutos de atención e agora imos lavar para eliminar o exceso de colorante con frasca lavador. Vamos a eliminar o colorante verde Janus e aquí se pode apreciar que quedan unha especie de manchas que sería a zona onde hai células e onde teremos que buscar as células coas mitocondrias. Ponemos un cubre encima, presionamos ligeiramente para que se vaya o exceso de as burbullas e agora vamos a proceder para observación ao microscopio. Son células epiteliais, humanas, con un núcleo moi claro, definido, tamén se ven algunhas bacterias e arredor dese núcleo aparecen unhas estructuras máis ou menos circulares, máis ou menos alongadas, un pouco tenues, quizáis máis do que nos gustaría, que serían as mitocondrias. Pensad que estamos utilizando un colorante específico de mitocondrias e eses orgánulos que están ao redor do núcleo, arredondados, si non son mitocondrias, que son? É un colorante específico, o verde Janus, de mitocondrias. Por lo tanto, sí que teñen que ser mitocondrias. Entonces, de hecho, estamos traballando con aceite de inmersión, estamos a 2000 aumentos e se observan bastante ben. Aí o tedes, Non vos equivocar, a mancha central máis intensamente tinguida é o núcleo e esas estructuras circulares, máis ou menos circulares, periféricas, serían as mitocondrias. Pasa e enfoca ben para a túa vista. Observas o núcleo, ves que están dúas células, en este, con dous núcleos, e aí aparece unha concretamente, non? Moi ben. O siguiente. Na visión en detalle podemos observar a visión xeral de unha célula epidérmica con esa especie de estructuras globosas que están ao lado do núcleo, que serían as mitocondrias. Aquí xa en detalle se poden ver coas flechas esas estructuras arredondadas tinguidas con un color verde brillante debido a
o poder reductor que presentan os electróns que se desprenden na membrana mitocondrial interna. Eso fai que vire do color azul ao color verde brillante. Isto contrasta ampliamente coa visión que temos do microscopio electrónico en as mitocondrias habitualmente aparecen como estruturas moito máis recoñecibles, con unha estrutura das crestas perfectamente definidas, e esa é a imaxe que normalmente nos podemos apreciar das mitocondrias. Pero isto contrasta coa nosa visión real ao microscopio óptico tinguidas con azul, con verde janus, que son estas estruturas arredondadas alrededor do núcleo, que solamente poderíamos detectalas sabendo un pouco o que imos buscando, que é un colorante específico deste tipo de orgánulo que o único que podría facer sería destacar precisamente ese orgánulo mitocondrial que é o que nos estamos intentando observar con esta tinción. No desenvolvemento da práctica admitimos que non se ven con facilidade, que non é exactamente a imaxe esperada, pero non dubidamos de que se poñen de manifesto que eses orgánulos están aí, que son tinguibles por un colorante específico de mitocondrias e que se poden observar. Hai que ter en conta que os microscopios que poseemos tampouco teñen a calidade que necesitarían ser para poder ver con claridade este orgánulo.